En Cuba empezou a interesarme, vendo os traballos de investigación que ali facían pola lingua galega inserta na fala popular de Cuba. E atopeime con verdadeiras sorpresas, sorpresas de palabras verdadeiramente típicamente nosas que están na fala cotidiana, na fala de todos os días, e que a xente nin sabe onde veñen. Por exemplo, embicar, eso usaba nos pescadores, embicar, poñer o bico da lancha así na beira da verdad. Beliscar por pellizcar, que en castellano. Sentarse abrindo moitas pernas, que sei, pois escarranchar, escarranchado. Úsase magoar por lastimar. Dice que un becerro, por exemplo, un canciño así está morriñoso, cando está medio enfermucho, está así, dice que está morriñoso. Pucha, sabedes que pucha é unha gorra, pucha de flores, dice moito unha pucha de flores, como se fora unha gorra chea de flores. Quimbambas, outra palabra utilizada en Galicia, que é algo que está moi lonxe, indefinidamente lonxe, eso son as quimbambas. A un adulador chaman un botafumeiro. Tamén chamaban botafumeiro aquel que era arma de fogo al trasero abultado na muchacha. Pois utilízase moito en Cuba. Hai como 14 ou 15 cousas que se chaman gallego. Gallegos son unhos accesorios que hai nas fábricas de azúcar que recollen a cana. Tal vez lle chamen así porque mellor nun tempo recollen abrazos de gallegos. Aunque a emigración cesou hai moitísimos anos, as palabras quedan, sí, teñen vigencia total. Ben falado. Para cun barco vira a babor ou a estribor, os mariñeiros moven o timón. Ves como sabes? En Cuba, chamarlle a outro "mi viejo" é unha expresión de cariño e os especialistas din que é a traducción do que lles oían aos inmigrantes galegos "meu vello". Que "meu vello" en galego significa "meu amigo" é algo que xa o anotou Saco e Arce hai 140 anos en Ourense, e aínda hai pouco se recolleu na Terra Chá unha cantiga que empezaba: "A perdiz dixo o coello: que fai aí meu vello?". "Meu vello" entre xente adulta, porque entre xente moza, "meu neno". A última moda é abreviar esta expresión, de maneira que vostedes na Coruña poden oír simplemente "neno". Ti que dis, neno? E no sur de Galicia simplemente "meu". Ti que dis, meu? Como ven, os ditos viaxan e estiran ou encollen. Pero isto só pasa nas linguas vivas como o galego. Agur.